Veña, aquí estou na porta do muiño. Aquí había un muiño que moía 6 meses. Era de 7 irmáns. Cada irmán tiña un día. E despois foron os heredeiros, porque xo heredou meu abuelo de seu pai. E eu viña aquí con meu abuelo, que moía, e despois, cando se acababa os 6 meses que non había agua, non vía máis que 6 meses porque non había agua suficiente. Entonces, meu abuelo era o que puñía a cabeza e recollía todas as cousas do redús, e bueno, cousas que agora non me acordan como se chamaban, e levábaas para a casa. Hasta que despois, cando viña o inverno, que empezaba a vir, chamaba un canteiro, a que lava a pedra, traballaba a pedra, puñía todo, a quenlla, todo para que o muiño moera. E meu abuelo despois collía e dicía aos heredeiros: debedesme tanto. Bajaba ao canteiro e máis o que lle viña a arreglar, o muiño está arreglado, a porta, todo, a chave, entonces, pero despois meu abuelo foi a menos e dixo: mira, xa non teño solás de a ver que poña outro cabeza. Non houbo quen puxera a cabeza e o muiño non traballou e foi a menos, e foron roubando todo. Roubaron o reduxo da pedra, roubaron todo, todo levaron. Non queda nada, non levan a pedra porque non poden arrancala. Sí. Bueno, eu son Carmen Gómez Castro, e son a que estou falando.